Estás cara de estreñido, alcalde. Titán morreu. Vai estar morto. Mateino, Delmiro, mateino! Matalo ten que ser pecado mortal. A ver, que pasou? Eu non o vi. Xuro vos que non o vi. Quen contaba con que fose morrer? Pero morto... Como de morto? De que morreu? Estamos ante unha morte por asasinato. A culpa vai ser de Maite. Xa teñen os resultados de autopsia. Para min que foron as ovellas de Elsa. As miñas ovellas non mataron a ninguén. A ver se respetamos. Hai un cadaleito diante. O culpable está aquí. Conféseme, padre, fago a favor. Ui, daquela cousa é grave. Digo tú eu. Delo. Está calado, Sindo. É que che dixo? Bailás, analfabetos, e de morrer de San Pedro! Dalle, comunista, dalle, ti volta por fora. Por Titán, para que o seu recordo tamén axude a Moncha, roguemos ao señor. Isto que é, Delmiro? Conchiña, é o clásico porco vietnamita. Que? Como vai a cousa? Deciden as 10 últimas. Levas trunfos? Trunfos non levan, que xa os contei. Queda 3 euros. Que o leva el. Así que voto que teñas, que a baza de nós e os euros tamén. E vou rir ata que escache. Don Crisanto, Que queres? é que o tres non levo eu. Porque son ateo estrito. Se non dáballe grazas a Deus polo momento que estou vivindo. Mal, blasfemo. A moita honra. Isto é meu. Sí, e eu son a virxenciña do manto de pana. E a min quen me paga todo isto? Oh, sí, aínda non rematei. Isto polo que debe Sonny Crockett. E por que teño que pagar eu deste? Non só desparella. De xogo. Pois pido o divorcio, ti deixa os cartos aí. De aquí non se moven. Xustiza divina. Don Crisanto divino, xusto, que ata onde eu sei o de apostar moi cristián non é. Apostar é pecado se o que te move é a avaricia. E don Crisanto de avaricia nada. Nada. A ver que vas dicir que é un home de Deus. Lidia. Xogamos outra. O que gañe queda con todo. Feito. Además levalas que mereces, brigadista. Iso sou a pura avaricia. No, don Crisanto é un home de Deus. Os cartos tanto lle teñen. É por unha boa causa. Unha colecta. A coleta para a evangelización dos povos. Bonito nome. Pero colecta de todas. Ai, don Horacio, vai a momento escolleu para pedir cartos aos veciños. Non nos colliguemos, é cousa dos de arriba. Sí, claro, os de arriba nunca teñen crise. Ves pensando, Por un momento creen estar escoitando a Delmiro. E logo ve a Josito pegado a min. Ai, don Horacio, que a xente está sen un can, sabe? Sempre hai quen está peor. Niso leva razón, Vostede e a parroquia, que nin cartos hai para as obleas. Boas. Boas, don Crisanto. Que tal a partida? Non preguntes. Non gañou. É que don Crisanto só gaña pola Pascua, sabe? Que le vai? A solución aos teus problemas. As huchas do domo. Exacto. Usas para facer esa coleta túa? Non, son inapropiadas. Dan unha imaxe errónea da igrexa e por riba son do domo. Sei que non lle gustou a idea, É que non teño nada que ver coa campaña de evangelización. Usas. Nunca me fallaron. Non se preocupe, que mañá xa as levo a Ávila. Don Santo, vostede sabe que isto vai acabar mal, verdade? Ya verás como todo acaba ben. Con pouquinho de sorte.
Alguén dixo unha vez que a sorte era a fe dos laicos. Non se ve, nin se sente, nin se pode demostrar a súa existencia. Pero cantos de nós estaríamos dispostos o que fose por ter a sorte de cara? Aí vai, Eu xe te dixen que podía subir só. Claro, o que pasa é que ti, por non collelo no colo... Sácame esa cousa de diante. Pusito, xa oiches. Pois se fala do porco. Estou farta de casar neveira todas as noites. Viches? Falo dese porco noxento, sácamo para fora. Pero Monchiña non é un porco noxento. É curioso, limpo, listo como un gallo. Pois xa sabes, contrata uno concello. Non lle deas ideas. Que ten nome, Ho Chi Minh. Por min como se ten DNI. Non quero ver o cochinín ese diante. Non, cochinín non. Ho Chi Minh. Eu que dixen? Cochinín. Pois iso. Pero que non é cochinín, é Ho Chi Minh. Ho Chi Minh como o revolucionario vietnamita, A manta de titán ainda está quente. E ti queres sustituílo polo cochinín ese. Vale. Titán xa non está con nós, pero... Tens que superalo, cariño, Xa. Superaches ti o penal de Jokic. Non me compares. Aí pasaches de Monchiña. Tanto me ten. Non quero velo diante. Ben. Estamos todas, non? Falta Moncha, pero non creo que veña porque aínda está afectada polo de titán. Xa. Tamén estás afectada ti de nacemento, mas temos que aturarte. Que dis? Que a ver se mellora rápido. Ben, hoxe vou vos explicar a técnica do puntillismo. Moi ben. Esa que faz? Que? Os pendentes, que bonitos son. A que sí? Fixemos o meu Rodolfo. É que ten unha man para cousa artesanal. Muller é gay. Tiñes que dicilo, non? Porque ou xa lle pasou. Ai, Elsiña, ímola ter. Podemos empezar ou non? Esca, podíase pedir que me fixase uns para min. Sí, podía. Pero non o vou facer. Boas, pódese. Pasa, muller, pasa, que está claro que isto non é para hoxe. Vou deixar aquí unha hucha, oístes? Se non te importa, Maitiña? Sí. Sí, muller, sí. Ti bota máis leña ao lume. A ver que vai dicir o alcalde cando vexa. Amelia, non te preocupes se deixa a hucha, muller. Sí. Podías deixar a outra, do negriño. Ai, mira para Elsa, que viva no saiu. É que é máis bonita. Máis bonita, sí, como a un que se lleu. O que pasa que a este falta de gaita. Puri, muller, xa está ben, non? Estes pendentes. Fixollos Rodolfo, que ten moi boa man para esas cousas. Porque é gay ou máis homosexual. Ti, non te quero ir máis. Ti, para o teu sitio. E ti, xa deixaches a hucha, non pois ala riendo. É que están co puntillismo. Elsa! Que xa está ben, xa está ben. No, veña, que eu sei que ti podes. Veña, dalle. Che. No, que é ben faciliño. Che. Mira. Che. Porco de Cristo. Espera aí. A ver con este que da tua zona. Veña, repite, Ma-o. Mira. Ma-o. Corna. É un porco, non é un papagayo. Espera que cochinín está unha cara despelido que bota para atrás. Ho Chi Minh. Chámase Ho Chi Minh. Eso non. Ho Chi Minh. Eu a Moncha consíntollo, porque senón mándame dormir co can. E agora que non hai can, vai moito frío. Pero para ti, el é... Ho Chi Minh, vale, entendido. Moi ben. A ver, Josito, mira. Vas ir a Coruña, Este é o enderezo dunha tenda de animais. Ali
van che dar un penso especial para el. Pro porco. Se queres podes picarte un pouco. Aí vai. Tantos cartos para a comida dun porco? Alcalde, non me entendas mal, que a min Cochinín, quero dicir, Ho Chi Minh, parece un porco caralludo. Pero 70 eurazos, alcalde... Josito, que ves? Un porco. Vietnamita. Ah, acabáramos. Un porco vietnamita, eh? Un ser expatriado que sofre a tortura do exilio. Digo eu que é o menos que podemos facer por él. Que labia tes cando queres, Josito. Dime, alcalde. 4 palabras. Vai tomar polo cu. Sí, vale. Xa vou, non vai ser que peche. Podemos traballar un pouco, eh? Vale. Rincónate por aí. E cando estea chea, avísasme. Non había outra. Que esta ten aquel... así, ese amarelo descolorido. Muller, é chinés. Que querías que o pintasen de verde esperanza? Por non falar que os chineses de pobres teñen pouco, Mira, que pongo. China, a maior potencia industrial do mundo. E que? Pois que os cartos tiñan que mandalos eles. Seguro que ali a crise non chegou. Mira, miñato, a coleta é para evanxelización dos povos. E os chineses teñen de cristiáns o mesmo que a ti, oiches? Deixo a Amelia que el ten ben pouco. Pois xa poden ir empezando, que de chineses que hai ainda han tardar en metelos a todos na misa. Iso se oficia don Horacio, que sea a misa de don Crisanto. Pero ti viroucho sentido hoxe, Sindo. É que miñato ten razón. Querédela ou non, a ver. Made in China. Made in China. Mira pa aquí. Made in China. Que o collín en Portugal. Vela aí o tes. Estamos rodeados. Entón, léboa. Non. Daqui non se move, Amelia. Pero se era a tía que non lle gustaba. Con esa cor amarela hepatite. Por min, como se xuntan cartos para as ovellas e poñen a hucha coa cara de Elsa. É para a parroquia e morro conto. Que faz? As cuncas tamén. Camarada. Compañeiro. Estás aí, camarada. Ben, pois... As leis son para todos, amigo. Sí. E os animais non podedes estar ceibos. Sinto moito. Ai, que carallo. Vale. Xa están os corvos co seu imposto revolucionario. Ai, pero que fermosa parella. Ai, e que lindo é Cochinín, Cochinín. Ho Chi Minh, Maite. Chámase Ho Chi Minh. Mira, Delmiro, eu non é por meterme onde non me chaman, pero últimamente estás moi tenso. E como queres que estea con isto? Sí. A min gustaba máis o chinés, pero el sempre ruse, como xa estaba farta e quería comezar a clase. Pero, Maite, ti sabes os problemas que podemos ter con esta hucha? Isto dá unha imaxe discriminatoria da raza negra. Xa. Iso é racismo, claro. Pero que morran de fame mentres nos miramos para outro lado, non, Delmiro. Estásme chamando insolidario? Pois sí. E hipócrita tamén, porque ti te la foto dun chinés colgado da parede. Ese é un símbolo da miña admiración. Igual que Elsa, que ten moitísima admiración polos negriños, sobre todo se saben tocar a gaita. Mira, cando veñen recoller a hucha? Cando se encha. Cando se encha. Pois iso ten fácil amaño. Home, estábamos te esperando. Hola. Que che dixe? Nunca me fallaron. Chiños como poteiros. A verdade é que este ano, para ser o primeiro día, ainda non hai queixa, Abro. Como pateiros. Conta. Vale por 1 kilo de azúcar, Esa foi Elsa. E dea gracias de que o nota. Que antes sempre lle pegaba o paquete de arredor con celo. E cartos? Non sei, así a ollo 15 euros.
Aí non haberá máis de 30 euros, Abre ese que pesa un quintal. Aí ese é do Concello. Do Concello, que dixo Delmiro? Ai, non sei, non estaba. Biches, home de pouca fe. Imos evangelizar a China. Sí, con isto dubido. Aquí non hai moitísimo de euros. É todo en moedas de 1 céntimo. Está segura de que Delmiro non viu a hucha? Home, segura... Ten que haber máis. Non se desanime, anda. Que ainda é o primeiro día. Que? Nada. Podedes ir en paz. Se non lles importa, hai unha cousa que lles quería dicir. Grazas. Como saben, o Bispado organizou unha coleta. Unha coleta que ten por fin recadar cartos para a xente que nos países de misións traballan pola evangelización daqueles que non coñecen a Xesús. Eu quero lles dar as grazas pola súa xenerosidade. Unha xenerosidade que encheu as huchas que repartimos pola vila, pero... Por se non vos decatastes, o de xenerosidade vai con segundas. Non, home, non, Crisanto, non é iso. É que lle quere. A xente está sen un can. Que no bar tamén notamos a crise. Xa, entendo, pero o que quero dicir é que se todos colaborasen cunha pequena esmola... Eu metí un vale para 1 kilo de azúcar. Xa ben, Elsa, grazas. Desculpe, pero non creo que neste caso 1 kilo de azúcar... Pois que dé o bispo. Perdón? Vese que fame non pasa. E o cochazo que ten, con chofer e todo... Ele é un máis na igrexa. E a igrexa somos todos. Pois por iso mesmo, que aforre os cartos e que llos manda as misións. Ou como os de a min. E despois xa verá como meto algo na hucha. E logo o quilo de azúcar non vale. Debería darvos vergonza. Estades na casa do Señor e só falades de cartos. Porque a raíz de todos os males é o diñeiro. É iso que non dixo. Timoteo. Disculpe, padre, eu non sei a que se dedicaba ese Timoteo, pero os cartos dá moito traballiño gañalos. E cada un dá o que pode. Claro que sí, non me malinterpreten, eu só estou pedindo un pequeno esforzo. E non dicían na Biblia que a esmola das viúvas valía dobre? Non era exactamente así, Puri. Cada un dá o que pode, don Horacio. E se Puri non ten, pois é... Era che boa. Bo, xa ointe máis. Pero onde van? Hai que abrir o bar, don Horacio, que hai que traballar para comer, a non ser que un sexa crego, que daquela chega con pedir. Anda, sinto que xo xa falaches demais, e miro de polos pés. Pero que conste que ten razón. Claro que teñen razón. Ademais, sempre que os precisamos, fose por cartos ou alguén que botase unha man, sempre houve colaboración. O que pasa que desta vez... Non se preocupe, que ao final vai haber cartos para a colecta. Esta vez a cousa pinta realmente mal, Santi. E dos petos cantos sacamos? Pois non sei, ni 50 euros. Non lle podo ir ao bispo con tan poucos cartos. Pois do lampadario esquézase, porque non dá nin para pagar a corrente que gasta. O que faltaba. Menos mal que temos o Santo Antonio. Ese non coñece a crise. A que te refires? En tempos difíciles todo o mundo acude a él, así que o seu peto está sempre chido. Pois, entón algo poderíamos coller, non? Claro que dai sale o soldo da Amelia. Xa verá vostede se quere seguir comendo quente. Non irás comer con iso no colo. Nin a Titán o tratabas así. Muller, el só quere un pouco de cariño. Para ele todo novo. Nin a Titán. Que é isto? Raxo. El porco. E de que ia ser? Pero tranquilo, que é un porco de cañiza, como moito, é primo terceiro do cochilín ese. Ho Chi Minh. Chámolle como me peta. E das grazas que non chupoña mañá no almorzo. Non te atreverás. É o que mereces. Traizo a la memoria do noso Titán. Levo a todo o día comigo. O porco tamén. Muller, el só quere un pouco de cariño. Sácamo para fora, anda. Isto só hai unha maneira de solucionarlo. Vení.
Carmelo! Sácamo de arriba, por favor! Non? Que fas, Moncha? A quen vas chamar? Miñato! Son Moncha. Tes tempo para mañá para unha matanza. Non te atreverás a tocarlle un pelo. A tocarlo non. A queimarlo con palla. E despois Miñato cabra en canal. Menos mal que acabou o día. Estou desfeito. Se cadra non vou as misións se evangelizar, pero o que hai aquí... Vende chaga, que bárbaro. Ai, señor. Ainda que unha man ben poderías votar. Ou mellor, non? Bótalle a xente de Louredo. Así terían cartas para votar nas uches e todos contentos. Perdoa, xa sei que non funcionas así. O que pasa que ás veces... Sexa como sexa, ilumíname, señor. Gracias, señor. Sí, Miñato. Sí, son eu. Poderías vir á igrexa mañá pola mañá, a primeira hora? Sí, don Horacio. Mañá estou ali, a primeira hora. Ou a segunda. Miñato, di o día que madrugues enfermas. Por iso non o fago. Ala vai. Fallo. Pois para iso mellor quedabas na cama. Quieto aí, Fittipaldi. Hai que estar o que hai que estar. É algo máis, creo eu. Non necesito facer trampas para gañarvos. No, trampas non, pero que o Chinín non me quitou o ollo desde que empezou a partida, non sabes? E ti xogas como se soubesen as nosas cartas. Non sei que terás animal. Ata miña nai torea por un igual. Home, para ser un porco bonito é. Pero é un porco de verdade. Daquela maneira, nin cachucha ten, así que ti me dirás. Veña, ide rematando que vou pechar, Ala, veña, Cosito, paga e vai pensando que facemos con Ho Chi Minh. Ao final Moncho non cedeu e ao carallo. Só me deixa ter unha casa se fago rixóns con el. Home, se é por unha noite podo quedar eu con el. Ou dúas. Ou unha semaniña inteira. Que bonito que é. Verdade, Cochinín? Vale, vale. Unha noite, Que tampouco quero que sea faga a casa allea. Cóbrame, Lidia, o de Fina tamén. Vamos, Ho Chi Minh. O porco dorme no bar e ti pra casa, que hai deberes. A ver se entendí ben. O que vostede quere é que eu manipule o lampadario para que así as beatas... As freguesas. Iso. Para que así as beatas meten máis cartos. Dito así soa mal de carallo. Ese vocabulario, Santiago. Perdón. Só queremos mellorar o rendemento, suíso. Xa, non se confunda, non, se eu... Agora, se despois hai problemas, a mí que me registren, Moi ben. Como imos facer? Podemos cobrar por tempos, como nos aparcadoiros. Ata que as beatas protesten. As fegrexas. Protesten porque se lles apaga antes de tempo. Podemos poñelas intermitentes, como nas discotecas, Miñato, isto é unha igrexa. E así poden pensar que estás carallado. Mellor, porque así meten máis moedas por ver se funciona. Iso sí sería unha estafa. Pero dá cartos as galla. Esquéceo. Entón que fa? Ímolo deixar porque está visto que o do lampadario non é boa idea. Cobrolle xa ou paso a fin de mes? Pero como vou pagar un traballo que non fixeches? Isto foi unha consulta, é o que faltaba. Pregúntelle aos médicos. Un café na de Lidia. Miñato, que nos coñecemos. Se te invito a un café, acabo pagando a conta do mes. Porque me colleu de boas, A vostede comigo, hoxe tocoulle a lotería.
Miñato, un momento, agarra aí. Que acabas de dicir? Pois sí, marchou a primeira hora. Dixo que tiña que amañar non sei que no lampadario. Moito desgusto levou onte na misa. Don Crisanto, por que o coñezo? Porque senón diría que está preocupado por don Horacio. Por badas. Hola, boas, que tal? Boas. Xa sei como recadar cartos para a coleta. Ai, sí. Sí, unha rifa. O que? Unha rifa, unha morea de papeliños que vendemos por €1, o que xuntamos para a coleta, e de premio que? Xa está, o crucifixo. O que? O crucifixo que guardamos no fallado. Vou por el. Sí. Vou consentir que sortelo o noso señor. Pero, don Quisantome, por favor, é unha talla, e ademais tiñamos la guardada, que máis ten? Paso das guitarras, o da liturgia moderna, ou das penitencias escasas. Pero non vou permitir que sortes un crucifixo. Pois eu penso que un bo premio para os fregueses. Es peor cos romanos que sortearon a túnica sagrada. Vou tomar un café, porque senón... Estamos todas preocupadas por ti. Hai tanto que non se te ve, nin na misa. Non teño ánimo, senciña. Pois para iso estou eu aquí, para animarte. Botamos unha brisca. Agora non, muller. Que fai alá aquí? Eu xa marcho. Puri quere levar o porco para casa. A cochinín? É que como Moncha non o quere, pois a min fai mi ilusión ter un animaliño. E por que non me das a min? E ti para que o queres? Para levalo coas ovellas. É un porco, non un can. Ti só o queres para papalo despois. Ai, señor, dame forzas. Eu vou no cuidar como as miñas ovelliñas. Eu non necesito compañía. Ti tes fillos, muller. Vasme comparar. Daquela é para min. Onde está? Espera. Ti non querías uns pendentes como os meus? Sí, a que son maravilla, Moncha. Pois, se me deixas levar a min a cochinín, digo a Rodolfo que che faga uns. Vale. Non é que eu non queira a cochinín, pero os pendentes. Feito. E o porco? Déixame quedar con cochinín. Para ti é unha molestia, a min faime compañía. Ho Chi Minh. O porco non se move do meu lado. Por min perfecto. Mira o que teño para ofrecerche. E impresión de calidade. Que che parece? Moi bonitas, pero non me Ho Chi Minh. Xa. Pero nas camisetas vai mellor o alcume. Dai un aquel máis familiar. Se me deixas o porco, telas consumicións do día pagas. Deixoches todas en €100. Negocio seguro. Unha semana, última oferta. Que non, cona. Pero ti sabes lo que bebes nunha semana. E a saber onde o mete con ese corpiño. Mira, miñato, non che vou dicir o que podes facer coas camisetas porque están eles diante. E ti, Lidia, esquécete do porco. É meu, está claro. A ver se diante de Moncha es tan valente. Moncha vai facer o que eu lle mande. O que eu diga na miña casa vai a misa. Delmiro, non digas soberbias. Vaya, nada, fora. Delmiro, ¿Qué? Nada, veño máis tarde. Os anos que estiven de párroco nunca caín tan baixo como para sacar cartos dunha rifa. Pero, don Quisantome, por favor, estamos falando dunha rifa. O xogo alimenta a avaricia. Meti vas traer la desgracia a esta parroquia. Iso se escoitei antes, don Quisantome. Non se preocupe. Non te pensas que estás en Las Vegas ou que? Esta é unha vila cristiá e non pode caer nese vicio. Moito menos por amando párroco. A onde vai, don Crisanto? Eu? A ningunes. Pero isto que... Un bingo. Non lo podo creer. Bingo religioso Santo Antonio de Logredo. De onde sacaches isto? É un día sacar do fallado. E da rifa esquézase, que o crucifixo non está nin para regalar. Pois ala, veña, volve tú onde estaba. Un momento. Como non me dixo antes que hubiera un bingo parroquial? Debeu ser antes de que eu chegase. Oi, don Crisanto, esa memoria. Organizaba vostede e tiña moito éxito. Se te viñen xogar de buña. Debes estar confundida, eu non fixen tal. Fixo. E dáballe moito xeito, Mira, o 4, o 7, liña, bingo! Aquilo era toda unha festa, sabe? Perfecto. Pois imos recuperar a tradición. Seguro que así conseguimos recadar cartas para a coleta. E ademais, a vostede seguro que non lle importa, verdade? Fai o que queiras. E ao final, fixen a viaxe en balde.
Moncha non tiña nin idea de onde estaba Cochinín. Que non entendo é para que queres ese animal na casa. Xamos non ten. Para chourizos non dá e corraxo non ten nin para unha tapa. Cochinín. Vaya, non me lle puxeron. Sí. Muller, mellor Cochinín para un porco que ti tan para aquela cousa esmirrada que tiñan por can. Pobriño. E pobre Moncha, o mal que o está pasando. Sí, esa foselle a cabeza, Muller, non puxe un retrato do can ali todo estirado, como se fose Franco. Mamá, non te metas con Moncha, que se cadra acaba de cuñada da túa filla. Vaya paseo. Non teño quen me saque. Pois mellor así. Que, como vas cos pendentes? Penso que nun par de días están listos. Me quedan un chollo... Pois dalle aire, que xa os teño comprometidos. Pero que estes son pra fina, que en 2 semanas está de aniversario. A túa irmán con 2 bicos xa está contenta. Eses pendentes xa teñen dono. Amelia. Ai, Xesús. Ai, Xesús bendito, o que fixe. E agora que? Agora un pouco de lotite e Santas Pascuas. Lotite vouche meter a ti na... E agora como yo digo a don Horacio? Dille en segredo de confesión, así non che pode facer nada. Mira, miñato, que vas levar, Fai o que che pete, mentres non me bota la culpa a min. E a culpa foi de miñato. Meteume un susto que case quedo no sitio. Foi un accidente, muller. Podelle pasar a calquera. Sí, pero pasoume a mí. Don Horacio, que é o noso patrón. Pero eu estou seguro de que o santo non lle vai ter en conta. Eu tamén non podo. Cando a vexo así, lembrome de Lucas. Que devoto era do Santo Antonio, verdade? Sí. E do seu peito tamén. Tamén. Vais tranquila. Un pouco. Pero do amaño encargo meu, Teño unha xollería de man na Coruña, dun curmán de meu cuñado. Vale, pero agora non vai ir a ningures, que temos outro compromiso. Veña. Ah. ...31... 77... Ainda nada. Lembro aos participantes deste bingo parroquial que hai 90 euros de bote especial. O ben que me viña. Está de caladas que non me concentro. Que anda con ollo que ainda vas quedar enganchada. 71. E logo Moncho como non veu. Falei con ela hai un anaco para animala que viñase xogar, pero nada. 40. A pobre non levanta a cabeza, O que non veu foi Xindiño. 63. E que lle paso ao meu Xindo? Como sempre participa nos atos da parroquia, pensei que viría. Quedou na casa descansando. 27. Ui, descansando. Así que aínda xogamos o futbolín, O futbolín voucho dar eu a ti na cara. 82. Bingo! Ai, que bela, Amelia! Que bonito. Tiña que tocar ya ela. Un momentiño. Comprobando bingo. Bingo correcto. Tongo. Isto é tongo. Loco, ela non traballa para oscuras. Máis cartóns para a seguinte partida. 1 euriño cada un. Quen se anima? Moi ben, bote. Moitas grazas por vir a todos, E lembren que mañá repetimos. Moi ben. De acordo? Veña. Vale. Ata mañá, entón. Aloguiño. A cousa vai ben a media. Ainda imos poder entregar no bispado unha boa cantidade. Adeus. Pois canto me alegro, E vostede que? Que vai facer cos cartos? E que vou facer? Amañá la coroa. Pero algo lle quedará, muller. Déase unha alegría. Non sería xusto. Adeus, Puri. Sabía que me ia tocar, sabía. Pero como ia saber, foi cuestión de sorte. Ai, de sorte é unha pequena axuda. A coroa de Santo Antonio. Tíbena todo o tempo no bolso. Amelia, é un xogo de azar. Oe, de azar. Santo Antonio pouco ten que ver niso. Digo yo eu. Isto é cousa do patrón. Bonita porta. Maciza, verdade?
Rematache los pendentes. Boas, mamá. Hola. Si, eu tamén estou ben. Grazas por preguntar. Deixate de lerias. Remataches ou non? Sí, agora sí. Mira. A que me quedaron ben. Sí, moi bonitos, trae. Pensar que van ser para Elsa. Que o meu talento só vai ser apreciado por unha manda de ovellas. Xa non van ser para ela. Voullos dar a Amelia. Venhos prometeras a Elsa. A Elsa que lle dean. E Cochinín? E Cochinín, como se fan dorce con el. Estes pendentes van nos dar moitos cartos. Pero vanchos pagar. Vanme servir para conseguir a coroa de Santo Antonio. Con esa coroa no meu bolso gaño vinco seguro. Pero, mamá... Hai que ter fe. Vou! Xa vou! Hola. Hola, Puri. É moi cedo viñeches, muller. Ainda non chegou ninguén. Pero pasa, anda, pasa. Xa temos todo preparado para o bingo. Eu quería falar contigo, Amelia. Teño unha cousa para ti. Toma. É isto? Oh, son preciosos, Son dos que fai o teu fillo, non? Sí, é que outro día na clase oín que che gustaban moito e... Non sei, pensei en ter un detalle. Vaya, pois non o pensaría de ti, muller. Pero agradezco moito, De verdade que non queres pasar? Non, é que teño que ir facer uns recados. Pero se fala a favor de traerme un pouco de auga, é que estou seca. Ai, faltaría máis. Boas tardes, don Crisanto. Estou agardando por Amelia. Boas tardes. Non virá xogar ao bingo? Quen, eu? Non, que va. É un xogo do demo. Xa. Ninguén me fai caso, pero xa aprenderán xa. Puri, aquí tes. Pois moita sede non debía ter. 13. Liña! Temos o primeiro premio do día. Cantaron liña. Será verdade ou non será verdade? Moi ben, liña correcta. Anoto aquí, Pula. Imos seguir a ver quen canta o bingo. Por un número non a canto eu, ves? 23. Ai, non me molestaba, Por si acaso. De onde sacaches eses pendentes? Ai, regalou-mos, Puri, gustanche. Moito. Eses pendentes non eran para min. Ai, non molestes, Elsiña, así. 17. Ai, que número cantou? O 17. Este non é o meu cartón, Pois ao mellor non, pero o que si é certo é que eses pendentes son os meus. Elsiña, devolve o meu cartón, veña. 34. Está decaradas as dúas, que non escoito. 20. A ver, muller. Pero, Lidia, que faz? Deixo aí que non estorba. 31. Este é dos meus, só me faltan 2. Imos seguir, Lidia, a ver se hai sorte. Moitas grazas, pero prefiro telo cerca. Manías. 42. A ver, muller, que non sei que me dá verte escribindo Pero ponte así. quieta, Lidia. Pero que máis che dará e non estorba. Non me fagas poñer de pé. Pero que máis ten? 27. Bingo! Cantaron bingo. Bingo correcto. Moi ben, aquí ten, enhorabuena. Graciñas, don Horacio. El que queira máis cartóns, que veña por eles. Por unha liña. Regalache os meus pendentes por unha misera liña. A culpa foi de Lidia, que me quitou o bolso de diante. Pero a coroa funciona. Veña, mamá, non me veñas con contos. Que iso é todo sorte. Moi canalla cantou o bingo. E grazas a quen? A min, que roubei a coroa para levala no meu bolso. A próxima vez levo atada cunha cadea. Roubache a coroa, mamá. Non. E que pensas, que alugan por horas? Pero ti non sabes a historia que ten esa coroa.
Que ofreceu Lucas cando morreu a muller? Oxe non te acordas? Claro que me acordo. Ademais, a ver se me cura a artrite dunha vez, que últimamente non podo cos osos. A ti deuche un aire. A min o que me deu é que estou farta de ser pobre e de non chegar a fin de mes. E claro, como vos non me axudades. Claro, é que queres solucionalo roubando. Apostando sobre seguro que non é o mesmo. Ademais, só acollín unha tempada. Pero que boa, Cristian. Polo menos terás a vergonza de irte confesar, non? Ai, foi falar da merda que agarría. Mira, Rodolfo, non me fales ti de confesar. Polo menos eu non son tan cínico como para ir todos os días á misa. E ademais, onde di no Novo Testamento que a homosexualidade é un pecado? Onde? Ave María Purísima. Sen pecado concibida. Canto tempo hai que non confesas? 4 días. Vamos, é que é rápida. E que pecados tes? 2 gordos, 1. Está ben. E cal é? Roubei a cora, patrón. Como? Que roubei a coroa de Santo Antonio. Mira, filla, como non fales un pouquinho máis alto, estamos apañados. A ver, muller, que non pode ser tan terrible. Roubei a coroa de Santo Antonio. Que roubaches que... En que demo estabas pensando? No bingo. No bingo, sabía que ese xogo iba a ser a perdición de moitos. Que conste que Amelia foi a primeira en usala. Coidadillo co que dis. Que Amelia pasou toda a tarde buscando a desesperada. Ela foi a que descubriu que a coroa tiña poderes. Que na leva ten a sorte asegurada. Mira, pura, roubar é pecado, calumniar é pecado. E agora por riba blasfemando. Ai, vin con pecados e con 3. Isto parece Corte Inglés. Tens que devolvela. Cando consiga cantar un par de bingos. Mira que con isto non se xoga. Xógase e gáñase, digo yo eu. Señor, eu pensei que o que estou a piques de facer é pecado. Pero é que me poden esas garchas. Dama ou chamo a Garda Civil. Dama. Hora de penitencia va a rezar un rosario ben completiño. Vale. Pero aínda lle... Pero que tes algo que dicir? Aínda falta ya a absolución. Don Crisanto, outra cousa. A homosexualidade é pecado, non? Pois claro. E onde está escrito no Novo Testamento? Pois verás, está cheno... Bom. Ti quere la absolución, sí ou non? Vaya, que non o sabe. ¡Ah! Fallo máis. É que non pode ser, non se pode ter tanta sorte. O saber chamanlle sorte. Acona, sinto. Cantar as 40, levar as 10 últimas en todas as mans non é sorte. É un milagre. Pero ti non crees neles, non? É que hoxe non trouxe o porco con el. É verdade, onde o deixaches? Na casa onde ten que estar. Ordeá. E Moncha, que dixo? Moncha? Moncha fai o que eu diga. Delmiriño, que nos coñecemos. Que? A quen lle toca pagar hoxe? Míranos para as caras a ver se o adivinas. Parece que hoxe nos sorriu a sorte aos dous. Tocoulle o bote do bingo da parroquia. 90 euriños.
pode xogar calquera? Traidor. Vas ir cos corvos. Que? Hai polo menos a mañodía. Pero hai que andar con ollo, que hai quen leva amuletos. Quen? Puri. Non sei o que era, pero levaba dentro do bolso. Vaya, don Crisanto, unha beata usando amuletos. Ou moito se modernizou a igrexa, ou o seu robaño está descontrolado, eh? A min non me fales, que eu deses bingos non quero saber nada. Pois ese amuleto moi ben non debe funcionar se gañaches ti. Saquei o bolso de diante e cando tiña conmigo, zas, bingo! Que faste aquí? Se queres falar con Josito, non sei onde está. Vin por cochinín. É que non entendes a primeira, eh? Non quero saber nada dese porco. Bastante teño con aturalo correndo pola casa. Espera, por favor. Trosenchal. Pero, Fina, eu... Ai, pero que cousa tan bonita. É un lulu pomerania. Non é tan apreciado como os chihuahuas, pero non tiña máis cartos. Pero... Ai, Fina, tes que perdoar, é que estive moi mal. Por iso mesmo pensei en regalar o can. Estaba segura de que te ias alegrar. Ai, pero non contaba con isto, é que... Espera, quero que le des algo. Pero non foi falla que me deas nada, eh? Ainda que... Se de verdade queres facer algo por min, o mellor que podes facer é aceptar que Josito e máis eu estamos... Que dicías? Perdón, que non escoitei. Pois non era nada importante. Mira, quero que leves isto. Total, non pinta nada. Ademais, a Tonai seguro que lle fai moita ilusión. Grazas, pero non podo aceptalo. Que ademais non sabería como cuidalo. Por min como se faz filetes. Anda, leva-o. Imos cochinín? Por favor. Vos. Hola, boas. Santi, fai o favor, achégame as albas. Gracias. Mira, nin que acabasen de chegar da tinturería. Unha maravilla. Fascinante. Don Horacio. Sí. Hai algo que lle teño que contar. Te dirás? A ver, é algo que lle teño que contar. Non é que yo queira contar, pero se non yo conto, vai non saber igual. E despois a culpa levo eu. Así que vou yo contar ainda que non queira, vale? Trátase de don Crisanto. Que foi desta vez? Sabe a coroa do Santo Antonio que estaba buscando a Amelia? Sí, que pasou? Sabe que lle digo? Vai ser mellor que sente. Que? Está a comida? Amelia está rematando. Pero antes, por favor, sente. Quero falar con vostede. Sabe o que din por aí de vostede? Baites. Estás así por un ruxi-ruxi. Din que xogas cartas apostando cartas. Iso é mentira. Case nunca. A maioría das veces xogámolas con sumicións. Que tamén son cartos, ou nesta vila son gratis. Lidia gratis o dá os cacahuetes e grazas. O que non entendo é como pode ter a cara de criticarme por intentar sacar cartos dun inocente bingo parroquial. Vale. Sinto. Algo máis? O que tamén se di é que xoga cun amuleto no peto. Iso sí que non. Devólvama. O que? Como que o que? Como que o que? A aureola de Santo Antonio. Como soubeches? Como se sabe todo nesta vila, don Crisanto. Puri
A quen vostede lle quitou a coroa contoulle a Rodolfo. Rodolfo a Fina. Fina a Josito, Josito del Miro, este a Miñato, Miñato a Santi, por fin. A ti. Exacto. Parece a conga de Jalisco. Increíble. Incorregible. Pero aquí non está pasando. A mí non me diga nada que eu non sei de que vai esta película. Saian do logo, santo e fan o favor de ir para os seus sitios. Pero, don Horacio... Agora mesmo. Veña, veña. Hoxe sinto vergonza de ser o párroco de Santo Antonio de Louredo. E isto que foi? Xa te contarei. Nunca pensei que moitos dos que está aquí fosen capaces de caer tan baixo por uns poucos cartos. Home, tan poucos non son. A cobiza levounos o roubo. A mentira, o engano, a pelexar entre vostedes. Pero houbo quen gañou cartos grazas á coroa do santo. Non, Elsa, non. Os que gañaron cartos sería grazas ao azar, a sorte, chámelle como queira. Pero aseguro que o santo non ten nada que ver. É moi milagreiro, Creo que che debo unha desculpa. Non me debe nada. Que por lo menos a min. Mira, Horacio, vouche dar un consello. Se alguén tan testán como a min che ofrece unha desculpa, acepta, faime caso. Sei moi ben o mal que che fixen, pero este carácter meu ás veces xógame malas pasadas. O importante é que xa pasou. E agora que vai facer? De que falas? Os cartos que gañou xogando coa coroa de Santo Antonio. Pero eso non foron máis que 4 consumicións. Ten que devolvelos. A Miñato e Delmiro? Eses non son máis que 2 herexes en remedio. Pois por iso mesmo, con máis motivo. Pero se non creen os milagres, moito menos van crer que eu gañei axudado polo santo. Así que non lles debo nada. Está ben. Devolverei os cartos. Se iso te fai máis feliz. Faime. Don Horacio, veña. Que pasa? Veña que te liaron todos, veña. Empurrasindo! É que non me deixan pasar. Ai, veña, home, que iban as nosas vacacións ao Caribe. Ei, que hai santo para todos, Ai, santo Antoniño, que como me toca a lotería, fagolles unha corte tan bonita as miñas ovilliñas. Pero ti xogas. Polo Nadal. Entón, como che vai tocar, muller? Así sería un milagre de verdade. Para cando xogue? Xa está, acabouse este circo. Apártense todos, apártense todos. Podo, xoe un momentiño. Acabouse. Don Horacio, que vai facer? Fundila. Ponme tamén 1 kilo de tomates, 2 de salsa. Moi ben. Ai, non sei se vou ser quen de facerme a ver os santos en coroa. Ai, Elsiña, muller. O tempo curou todo. Hola, Amelia. Hola, vos. Agora estou contigo. Non, viña a falar con ela. Comigo? A que tens que falar comigo? Pois isto. Mira, Elsiña, eu non quero estar a mal contigo, sabes? A culpa non foi miña. Iso tanto ten. Agora son teus, toma. Como? Non dixo nada. Sí, muller, collos. Que non, os pendentes son teus. Pero non ves que chos quero regalar, muller? Collos, muller, que chos está dando. Así non se fan as cousas que despois non durmo. Ai, muller, non será para tanto. Ben, como queiras logo. Canto valen, Amelia? Pois non sei, Elsa. Eu que sei. 10 euros. Aquí tes. Así, chi. Ala, pois xa está. Eu marcho, que teño moitas cousas que facer, Veña. Ala, ta logo. Ata logo. Poñoche algo máis? Non, fai má conta. A ver, son 8,20.
Vas ter que mo apuntar, Lidia, porque os cartos que tiña dellos a Amelia. Ala. Ata logo. Eu non sei como me apaño, pero sempre acabo pagando o seu. Cobiza e superstición. Unha perigosa combinación que pode levar a calquera a facer cousas impensables. Porque cando a necesidade aperta, ben sexa por unha coleta ou por chegar máis folgado a fin de mes, un sempre ten a tentación de preguntarse: e se as casualidades non existen? E se de verdade a sorte se pode controlar? Hola, Amelia. Boas. Que tal? Leváronlle moitos cartos por fundir a coroa? Oh, e logo que pasou? Pensei no mellor. Pois mellor así, É que o Sant Antonio sen a súa coroa non é o mesmo, sabe? Sí, é certo. E ademais o pobre Lucas non tiña culpa de nada. Encárgase vostede de levar a mañar. Ai, por suposto. Paga a parroquia, Non penso discutir. O que mande. Amelia, se por casualidade ten a tentación de aproveitarse da sorte que dá a coroa, esqueza. Fose o que facía, xa lle pasou a efecto. E logo por que o sabe? Non pregunte, Amelia, mellor non pregunte. Xa podedes ir sentando que a cea está lista. Viches, Josito. Non hai como pegar 4 berros para que o traten a un como merece. Viches Ho Chi Minh? Non. Pois eu tampouco, estiven buscando por toda a casa. Andará aguchado por aí, alcalde. Como que por aí? Isto non é a Moncloa. A cea. Ai, mamá. Non pode ser. Pero, Monchi, e que fixeches? Como puideches matalo? Eu non matei a ninguén. Entón, o lacón? Da de Lidia. Ho Chi Minh? Regalei yo puri. Ah, desa casa non sabe vivo, xa vos lo digo eu agora. Josito, correndo a buscalo. Veña. É que frío non sabe igual. Moncha, esta non che perdoo. Seguro que sí, porque hai algo que non sabes. Espera aquí. Anda, carallo. Preséntoche a Titán II, o noso lobo can. É un Lulú Pomerania. Un qué? Un Lulú Pomerania. Un chihuahua de palleiro. E para que vos vayades coñecendo, hoxe durmes con el. Quero a Cochinín. Pero non era Ho Chi Minh. Agora xa foi, marica non chores. Perdón? Nin perdón nin farrapos de gaitas, Horacio. Ainda vai reventar, animaliño. Eu? Non. Cobrar vas cobrar como non isques de aquí. Es un animal. Ten un pelazo. Sí, quen chodera, O que non lle podes facer é chantaxe. Podo, maitiña, podo. Ya estou farto. Miñato non é o que parece. O alcalde é un can, andará marcando o territorio. Che, a ver se te vas a herniar. Esa dura ainda non sabe con quen vai ao mar. Como? Mamá. Nin mamá nin mamón. Cálmate, Lidia. Cálmate ti! Pero non se amaña un erro con outro maior, Ana Cándida. Non e non, padre. Peña, acabouse a festa, todo o mundo fora. Arreando. Pois chamo a galega. Vai cos hippies por aí tocar a pandeireta. Espera que che poño ben a chaqueta. Sácate. Oi, te andas piando por elas, Mentira. Parade xa, por favor, que estrés! Eu non quero matalo. A Lidia non lle hai que dicir nada. Porque ela é unha porcona. Foi por culpa de Edelmiro, porque non lle queres devolver a Cochinín. Cala, traidora. A que depredadores se refire? O alcalde. Que máis pode pasar? Que máis pode pasar? Mais, moito máis. Isto é a guerra. Vaite preparando que eu non vou quedar de brazos cruzados.